2 de maio celébrase o Día do Acoso Escolar. Traballamos sobre o tema. Que é o acoso escolar? Consiste en someter a un alumno ou alumna a un maltrato constante de diferentes xeitos e ao longo do tempo. Algúns deles son ameazas, burlas, insultos continuos e golpes. humillacións, romper ou quitarle as súas cousas, nomealo ou nomeala con motes para molestalo ou molestalo. Cando non ou a deixamos xogar cos demais nenas ou nenas, e lamento que se manteña só ou soa. Para alcanzar todo isto temos que saber dúas cousas importantísimas. Saber que temos dereitos e deberes de que ninguén nos fala ninguna das cousas que xa dixemos. Pero tamén temos o deber de non facelas. Que facer nunha situación de maltrato? Manter a calma e non facerse caso. Non responder da mesma forma. Intentar falar amistosamente cos nenos e nenas que se maltratan. Te podes abandonar. E a máis importante, dille a un adulto. Profes, pais, nais, avós e avoas. Esta non é chivarse nen ser un cobarde, é defender os nosos dereitos. Eles e elas van te axudar. O maltrato non é unha broma. De que lado estás? Do lado dos que axudan a mellorar a situación ou do lado dos nenos e nenas que maltratan a un compañeiro ou compañeira? Os nenos ou as nenas maltratados e maltratadas están tristes. Teñen baixas autoestimas. Moitas veces creen que son culpables. Dalle vergonha de ti. Ás veces acaban de mentir. Deste lado están os que axudan defendendo ao neno ou nena maltratado, dicindo o que pasa a un adulto e non seguindo o comportamento dos nenos ou nenas que maltratan.